Todos cantos sabían algo da historia da vila en que eu nacín xa repousan debaixo dos terróns. Axiña Sinforosa era unha velliña que todos os días pasaba ao mar, porque era mandadeira de oficio, como xa fora súa nai e súa avoa e cicais todas as súas devanceiras, dende que os da banda de acá tiveron comercio cos da banda de alá. Era honrada ou parecía selo, pois vivía do seu creto de muller de ben, engaioleira e faladora con todos, tiña sempre, para a xente fidalga, un carabel na súa boca chuchada. Axiña Sinforosa sabía todas as traxedias do mar naquela travesía. Nos días de tempo ruín, cando funga o vento nas cordas e os salseiros barren a cuberta do barco, axiña Sinforosa metíase en sí e rezaba pola súa alma. Nos días mainos, axiña Sinforosa rezaba polos afogados. O barco ía andando cara a banda de alá e a mandadeira ía rezando sempre. Un padrenuestriño polo Xan de Codeso, que morreu afogado un día da Candelaria. Unha salve por doña Rosa Faxardo, que se botou a afogar na punta da Falcoeira. Un padrenuestriño, unha salve e unha ave María polas catro fillas do Velurico, que morreron de volta do mercado. Unha salve por Ramón Collazo, que o levou un congro e nunca máis apareceu. Así seguía rezando, rezando sempre, por todos cantos morreron naquel camiño do mar. A vella mandadeira gardaba na memoria os nomes dos afogados e as datas das traxedias. Un día reparei que axiña Sinforosa rezou por un rapaciño que morreu en Tronco e pregunteille: "Quen foi o rapaciño que morreu en Tronco, xiña Sinforosa?" E ela respondeume: "Non o sei, meu amantiño, ixe afogado non é do meu tempo, pois xa rezaba por il a defunta de miña avoa, que no ceo estea." Axiña Sinforosa morreu xa e de todas as traxedias non quedan máis que tres ou catro cruces de madeira chantadas nas pedras da beiramar. A vella mandadeira levou ao alén a historia de todos os afogados da vila en que eu nacín. Unha vez que atravesei o mar, sentín dentro do meu peito valeiro de tanto esquecemento, en nome de todos os afogados, preguei un padrenuestriño pola xiña Sinforosa.